O sábado, Galicia vai quedar nunha situación intermedia entre o forte anticiclón situado nos Azores e unha profunda borrasca no Atlántico Norte, cunha marcada circulación zonal. Deste xeito, agárdanse ceos anubrados en xeral e algunhas chuvias febles intermitentes, máis probables e frecuentes na metade oeste. As temperaturas non experimentarán cambios importantes ou descenderán lixeiramente as mínimas. Os ventos soprarán de compoñente oeste, frouxos en xeral, con intervalos de moderado no litoral norte, con refachos fortes durante a tarde no área de Ortega-Albares. A configuración da atmósfera na xornada do domingo apenas terá cambios con respecto á do sábado. Seguiremos baixo o fluxo de ventos de compoñente oeste e, polo tanto, con ceos en xeral moi anubrados e algunhas chuvias intermitentes, máis frecuentes na metade oeste. As temperaturas non terán cambios ou ascenderán lixeiramente. Os ventos soprarán do oeste ao suroeste, frouxos en conxunto. Moderados no litoral norte, con refachos fortes en Ortega-Albares, con tendencia a aumentar en xeral pola tarde.